moitísimo que chegue este momento, porque creo que era un momento que todos deseabas. Son 6 procesos os que temos hoxe aquí encima da mesa, faltan outros que se está traballando neles, ojalá pronto estean tamén, pero sí que para min tamén dixen algunha vez a moitos de vos que para min era unha prioridade, que poderas cada un coller a vosa plaza. Creo que hai xente hoxe incluso falando aí con unha persona que leva moitísimos anos no Concello, e dicía ela que depois de tanto traballo que ela que era un premio, non poder coller a súa plaza e ter a súa plaza. Creo que é algo que vos pertenece, como dixen moitas veces, é algo que vos dá unha libertad que creo que todo o mundo ten que ter. O seu traballo que nos ten sempre con problemas de se un alcalde ou cambian ou non cambian, se o noso traballo corre un peligro ou non, que teñades a vosa plaza, que podades disfrutar dela. Decirvos que sodes, como dixen aquí noutra reunión, e iso sí que me gusta recalcalo sempre, sodes o espello do pueblo, que a xente, o que vos fagades como empleados, pois creo que é un pouco tamén a imagen do pueblo, e o que os pido hoxe é o mismo compromiso, polo menos desde que eu entrei de alcalde. Hoxe é un día, creo que especial para todos, e non quería deixar pasar este día sin recordar a un gran amigo, creo que da maioría de todos os que estades aquí, que hoxe debería estar collendo a súa plaza, que é Luís, que, por desgracia non pode estar e non quería tampouco deixar pasar este acto sin nombrarlo. Ojalá poder estar aquí entre nós e coller a súa plaza tamén, pero as cousas, as circunstancias da vida a veces son así. Un aplauso para Luís. Unha gran parte, por non decir todos, creo que pasamos aquí 2 meses e medio moi duros, todos, é dicir, ao pé do cañón, é dicir, enfrentándonos a algo que desconocíamos. Para min estuveches á altura totalmente das circunstancias, foi un orgullo, eu en primeira persona vivino aquí todos os días, decirvos que me sinto moi orgulloso do traballo que fixeche durante todo o ano, pero sobre todo nestes meses que salir da casa non era fácil. Eu paseinos aquí en Protección Civil con un compañeiro máis, e a verdad que polas mañás chegar aí a veces as caras eran largas, era difícil, todo o mundo tiñamos medo, e creo que todos colaboraches, faltamos aquí as de, creo que algunhas de Axuda ao Fogar, creo que da vosa parte tamén creo que agradecerlle, non? A ela que nese momento dera ese paso tan importante, porque senón, a día de hoxe non estarías aquí sentados para coller. Sin máis, vamos empezar a darnos o que é a documentación. Empezamos por oficial, que parece que é, verdad?